unha sorpresa. Vestíamos, os curas, os tres, sen distintivo ningún, non cobrábamos por nada, levábamos a absolución xeral previo arrepentimento das cousas que cada un consideraba mal feitas, decíamos que o inferno estaba dentro dun, aquí entre nós, levándonos mal uns cos outros, e o ceo de existir tiñamos que gozalo aquí entre todos, que había que ter os fillos que se puidesen manter e educar, que facer o amor non era pecado, naquela época decíamos nós. Mesmo en algún caso houve que utilizar o confesionario para explicar o método ojino a un penitente coa súa novia, que as mellores persoas non eran as que ian á iglesia e comían os santos abocados. Todo o contrario do que sucedía en Veiga das Meás, onde ningún home ia á misa por mor da represión que houbera no 36. Eran os máis solidarios, generosos, traballadores, pero anticlericais. E tiñan razón. E todas as cerimonias discorrían en galego e as prédicas nunha linguaxe que entendesen. E vai así as entendían. Chamábanos en todo o Val de Verín os tres mosqueteiros ou os curas comunistas. A día de hoxe, que vivimos un tempo no que cambiaron tantos mundos, seguen a dicir aqueles fregueses, aqueles curas, sacaronnos o medo. Foi unha sementeira non pequena. Alá está o cura de Medeiros, que penso que sigue un pouco eses nosos comportamentos que naquela época era moi difícil. Ahora que non é bruxo nin azul. Ah, sí. E remato con outro relato que hai acá, e logo fan preguntas se é que lle suscite algunha curiosidade. Titúlase Arzádegos. Nos 2 anos que durou a nosa experiencia, organizamos primeiro os de Arzádegos, logo os de Flores de Rei e Vilarillo da Cota, para acometer a auga de atraída a todas as casas mediante eleccións que facíamos o domingo, aproveitando o sermón da misa, a que ia libre e gozosamente todo o mundo e que versaba sobre como traballar en mancomunidade. O remate, a mocidade percorría casa por casa e deixaba un papel co selo da parroquia para que nel puxesen 8 nomes que logo de rematado o xantar ian recoller nunha bolsa para garantir o anonimato e xa que logo a liberdade. A seguir, na tenda, facía o reconto, e o que máis votos tiña era o alcalde pedáneo, e os seguintes, ata un máximo de 12, a comisión. Tratarei de retratar este territorio naquel tempo. Estamos en Verín, o centro de toda a comarca, que malia ser unha terra rica e boa para viños e hortalizas, no tempo que andamos é produtora dos mellores caldos. Repárase que caldo ven do latín calidus, quente, que por analoxía se lle atribuiu aos viños que xa que dan calor. E non hai que esquecer os pementes do Imbra, por citar só unha das saborosas hortalizas. Verín, digo, caracterizábase por ser o centro comarcal e de contrabando con Portugal. De Verín ata Arzádegos había un coche de liña medio escanastrado chamado a Rubia, que conducía o Juan. Subía ata Vilar de Vos por estrada estreita e asfaltada e daría o seu destino por pista de terra e collo con curvas pechadas e pendentes. Subía todos os días o velliño cura de Soutochao, don José, ben querido por bondadoso, gustoso do tinto, que segundo contaban, explicaba o misterio de Santísima Trinidade mediante a comparanza co nabo, a naviza e o grelo, 3 cousas ben distintas nunha única planta verdadeira. O noso lugar de residencia era pura rea seca, con Portugal,
Aguas extremas no alto dos montes, lugar onde se vendían e intercambiaban animais, vacas, cabalos, burros, etc., e se introducía café de contrabando. A xente do mellorciño, xenerosa, traballadora e solidaria. Iso sí, chea de medo que lle metera os curas co inferno, co pecado. Un destes curas, incluso, na semana de precepto pascual, chegou a obrigar aos mozos a ir confesar pistola en man, motivo que levou a un enfrentamento de que aínda quedan as marcas das balas nas paredes da iglesia. Noutra parroquia, só había no cemiterio do arredor da iglesia un único panteón. Todos os demais enterramentos eran sepulturas de terra, claro está. No panteón lese a inscripción dun tal José García de Sona entre os malvellos do lugar por exercer o dereito de pernada. Estamos falando de 1970. E non ven ao caso nomear a outra persoa que, utilizando o seu cargo de alto funcionario no Concello, seguía con semellantes abusivas e bochornosas prácticas. Deixemos os mortos en paz. Gracias. Preguntas? A ver, alguna pregunta, alguna curiosidade? Sí. Creo que te olvidaste de unha cousa. Moitas esqueces que dun equipo de fútbol que formastes, con portas abertas, que ganhastes un campeonato con Medeiros, por así. Non, fora con Berín, capital. Que gañastes. Así. Xogabas ti o Ramón. Sí. Vamos a ver. Aquí, perdón, o responsable do equipo de Berín era un irmão de Roberto Berino, que xa falleceu, que estaba no comercio cos pais. Como se chamaba? José Luis, que era moi amigo noso. Iso era o coordinador do equipo de fútbol de Berín. Pero ganámoslle a vila, nós. Pois pasou sobre baloncesto. Ah, sí? E foi dos que fixeran a inauguración do pabellón el Lubrís, o Real Madrid, a fazer a inauguración do pabellón de Indi. Para romper o xeo, eu lembro daquela época cando chegastes vos os tres, era evidentemente unha experiencia nova. Eso de concentrar os curas en algo que sabía cada cura en unha parroquia. Durante que viestes vos, tres, para diversas parroquias, hacíais vida en común, e dicías toda cada unha. Pero chegastes ali con un novo mensaxe, que era romper ca maneiras de ser de cultura tradicional, misas, non me lembro instrumentos, xa eran en castelán, pero latín, castelán, e de repente vos empezastes a falar galego, a dicir misas en galego, a dicir cousas como que os santos non queren diñeiro. Era unha maneira de un pouco revolucionaria, palabras como dicía o señor alcalde. Pero os revolucionarios, cando chegan a un lugar, sempre intentan de alguna maneira loitar e imponer, pero vos chegastes ali e asentastes, non houve ningún tipo, por lo menos desde a memoria que eu teño, non houve ningún tipo de oposición a esa maneira de ser. Aceitámonos e de repente, como tu mesmo dices no teu libro, fixestes sementeira. E que sementeira? Porque logo, digamos, a maneira de ser dos gregos, estou falando de gregos porque é un aspecto máis da vida, non? Podía ser outro ámbito calquera. E de repente marchaste vos e xa quedou ali. É dicir, foi xa difícil para os outros que vinieron, é dicir, seguir mantenendo, funcionando en relación aos parámetros con os quais habían tido antes. E iso a min sorprendeu. Eu sempre quedei con esa imaxe de vos un pouco máxica, aquelas xentes ilusionantes que eran capaces de repente en colectivos que eran como moi atávicos ás súas tradicións, de repente crear esa ilusión colectiva de, por non sei, de facer xuntos a canalización de augas, incluso creo que fixaste tres vosos impulsores da carretera que se fixo entre Azárigos e Vilarejo ou algo así. Creo que foi algo así. Sí, foi bueno, sí. E
E de repente aquilo, tiño aquela imaxe de Costa en Can. Sí, pero vamos a ver, naquela época estamos falando dos anos 69, 70, estábamos, bueno, nunha ditadura xa moi floxa, con moitas protestas, con moitas movilizacións, pero o clero aquí da zona era un clero enormemente pechado, moi conservador, peseteiro, sin interés social por estas cousas que facíamos nós. Entonces, bueno, nós estábamos os tres xuntos e tiñamos como norma, cando había un funeral, e que estuéramos os tres, só íbamos dous ao funeral. Un dicía a misa e o outro animaba a xente que cantara, pero non logramos que os homens cantaran na iglesia. Eu recordo, bueno, eu era dos tres, había o que sigue en Valencia, que era un máis intelectual, o Avencio, que sigue de cura, que é un máis místico, pero é un santo, e eu era o axitador, como vía os concellos e todo o lío. Sí, bueno, e eu recordo que traballando os de Flor de Rei, as aldeas de arriba eran todas moi numerosas, é dicir, Vilarello tiña 130 veciños, familias, Terroso tamén, en Vilarello eran familias moi numerosas, con 8, 10, 12 fillos. Bueno, eu recordo, traballando, organizábamos os veciños todos, marcábamos unha zanxa onde viño un manantial do monte, pico e pala, non había outra cousa. Traballaban ali e as mulleres dábanlle a comida, comíamos no monte, cerquiña, e logo a media tarde, recordo eu, en Flor de Rei, eu tocaba a campanilla e asumíamos do monte, eu daba unha funda, a mí non me deixaban traballar porque era Don Benito, pero pois Don Benito, entón era Don Benito. Non era. Bueno, entonces entrábamos na iglesia a 7 da tarde ou 8 e líamos un cacho da Biblia que eu escollía que axudara a solidaridade. Xa non misábamos todos os días. Entonces, eso creaba unha forza tremenda de sentido colectivo. E despois, incluso os domingos, cando cada un misaba en 2 ou 3 sitios, acabábamos a unha. E nós, como non cobrábamos,